Os preto de 1.500 mariscadores da Confraría Noiesa colgaron esta mañá os seus aparellos. Tras 7 meses de actividade, pecharon a presente campaña cunha gran satisfacción ante os bons resultados acadados, tanto en facturación como en volume de descargas. 19.800.000 euros, bueno, duplicou moitas campañas e, como dixo, máis non podemos pedir. Aproximadamente sobre 2.800.000 kilos de berberecho, sobre 400.000 kilos de xapónica, sobre 200.000 kilos de babosa e 100.000 kilos de fina. Ademais da abundancia de marisco, destacou a alta cotización que se mantivo en bons valores ata o final. A gran calidade do recurso e a baixada dos topes durante as últimas semanas contribuíron ao mantemento dos prezos, concluindo cunha facturación histórica, a pesar da presenza de toxina que obrigou a paralizar a actividade durante máis dun mes. Unha campaña realmente boa en relación aos precios que houve, e o que quedou demostrado é que a reducción de cupos provoca iso, a subida de precios e que se manteñan os topes durante máis tempo. Depois, polo demais, nunca nos facemos ricos, pero bueno, unha campaña boa, a verdade sea dita. Tuvemos aí un mes de toxina en outubro e tamén agora no mes de marzo tuvemos unha semana pechada por culpa da presa do Tambre e ben, é máis porque hai marisco tamén, está valendo ben. E foi un campañón. Eu levo aquí 4 anos e para min é mellor. Iso que houve meses de toxina, pero, bueno, estuvo ben. Non hai queixa. Houve máis ameixa, máis babosa. Sí, e o precio, algunha semana menos e outra semana bastante ben. Non hai queixa. Os traballadores non volverán aos areais ata o vindeiro mes de setembro, cando se abrirá a próxima campaña. As perspectivas, visto o bo estado dos areais, son máis que optimistas. Moito berberecho, hai berberecho por toda a playa. Hai sobre 6 millóns de metros cuadrados, hai por todo en berberecho. É un berberecho xa de cuarta, terceira, bueno, está repleta. Se non pasa nada normal, quero dicir, unha riada ou calquera cousa, pois, bueno, as perspectivas por ano son fabulosas, son moi boas. Se acompañan os precios, pode que sea tan boa como esta.